electoral, falou do programa marco de cara ás eleccións. Gracias por acudir en conta fundamentalmente as opinións dos diferentes sectores sociais. Temos unha triple finalidade. Primeiro, constituir un punto de intercambio de ideas que poidan cristalizar logo en medidas concretas para trasladar os nosos programas das municipales. En segundo lugar, abrir o partido aínda máis á sociedade. En terceiro lugar, activar definitivamente a maquinaria electoral do Partido Popular de Galicia de cara a esas eleccións municipais. Como todo acto, a nos gústanos reflexalo nunha idea, nun lema que sintetice cual é a nosa idea para esa actuación. O lema que escollemos nesta ocasión é un lema curto e claro, un lema que representa esa nosa intención de seguir recabando apoios non só nos tradicionais militantes ou simpatizantes do Partido Popular, senón tratar de abrir cada día máis e de atraer cara ao Partido Popular a toda a sociedade galega, nunha forma de portas abertas do noso partido. Ese lema é vente. Sinxelo, simple, de confianza. Queremos falarlle de tú a tú aos cidadáns e con este lema nos pedimos. E temos un terceiro espacio que será o plenario, que a actividade neste espacio quedará centrada nun día, o domingo en concreto. En este espacio, con máis de 3.000 persoas, con máis de 3.000 galegos, con máis de 3.000 simpatizantes, militantes e membros da sociedade en xeral que nos queiran acompañar, clausuraremos esta convención coa intervención do noso presidente Alberto Núñez Feijóo e do presidente nacional Mariano Rajoy.